Presentamos hoxe Galicia, Bretaña e Illas Comparadas, froito dunha relación xa duradeira no tempo entre o Consello da Cultura Galega e a Universidade de Reino e Dous. Son moitos os fíos que tecen o vínculo entre Galicia e Bretaña e tamén son moitas as razóns que levaron ao Consello da Cultura Galega a promover este espazo de intercambio, interlocución entre Galicia e Bretaña, dous finisterres europeos. O libro que presentamos foi editado ao coidado de Jean-François Botrel e Cristina Ribalán, da Universidade de Rennes, e Ramón Villares, polo Consello da Cultura Galega. Acompáñanos hoxe Cristina Ribalán, que é a alma que estivo detrás non soamente deste estreitamento do vínculo entre Galicia e Bretaña desde o primeiro momento, ela foi tamén a sustentadora das reunións que se celebraron no seu día en Santiago de Compostela e en Rennes. Tamén, naturalmente, detrás deste libro, detrás tamén de outras actividades que levamos a cabo conxuntamente e do libro que sairá próximamente editado en Francia. E acompañándonos tamén Ramón Villares, que debería forrar as palabras dele como presentación, como historiador e como expresidente do Consello da Cultura Galega, pero quixera mencionar de maneira moi expresa pois, o papel que el tivo no fortalecemento deses vínculos entre Bretaña e Galicia, tamén no coñecemento de Galicia na Bretaña, e que de feito lle valeron o reconhecemento da Universidade de Rennes 2 con o título de doutor honoris causa por esa universidade. Para presentar o libro, para falar do porqué deste libro e dos avances que el contén e de como as identidades e as paisaxes de Galicia e Bretaña se comparan nesta primeira chega, están aquí os dous como editores e a eles les dou a palabra. Bueno, entonces, primero quiero agradecer a la presidenta por sus palabras de introducción, presentación, que recuerdan, en efecto, la trayectoria anterior a la edición de este libro. Y creo que Ramón Villares también estará de acuerdo para decir que, como pasa a menudo, las relaciones interpersonales también tienen mucha importancia. Galicia en Bretaña, y yo voy a hablar sobre todo de la importancia de Galicia en mi universidad, en Rennes 2, no es nada nuevo. Es algo que también pertenece a la historia de la universidad, que ha mantenido y también construido relaciones específicas con la Universidad de Santiago desde los años 70, es decir, que ya llevamos mucho tiempo colaborando, pero con altibajos y a veces con dificultades que se presentaron. Yo voy a empezar recordando la temática elegida, porque tampoco hacía falta repetir cosas ya hechas, y nos pareció a Ramón y a mí que podía ser interesante orientar la investigación hacia una comparación entre dos regiones que suelen presentarse como hermanas, similares, y que, sin embargo, se definen también cada una por identidades fuertes y también con muchas diferencias entre Bretaña y Galicia. Es algo que no se había hecho y es algo bastante difícil, porque cada uno va investigando el tema según sus propias orientaciones de investigación, y no piensa mucho en comparar, y comparar permite establecer balances,
Y es algo, creo que es la principal aportación de ese libro, haber iniciado, porque quedan muchas cosas por hacer, pero por lo menos haber iniciado estas miradas que permiten comparar situaciones en algunos sectores que son los que más llaman la atención de entrada, pero que luego se podrá pensar en otros temas más, más específicos o menos, sí, menos evidentes, para ver cómo estas dos regiones, Galicia y Bretaña, cada una en su relación con el Estado, bueno, en sus respectivos países, cómo estas regiones contemplan el futuro y un futuro que es también Europa. Yo creo que... Sí, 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 gracias, Cristín. Este libro que hoxe presentamos é un libro que é o resultado, como xa se dixo por parte da presidenta deste congreso que celebramos no 2017. Creo que a idea é de ser, como dice o título, unha perspectiva, ou ter unha perspectiva comparada, que nos axude a entender Bretaña e tamén a entendernos a nós, os galegos, non? Deste sentido, creo que inaugura un proceso que espero que teña moita continuidade. O profesor Jean-François Botrel, que é o noso compañeiro de coedición, recupera unha frase de Castelao cando ele estivo en Bretaña nos anos 20, na que dice que non nos coñecemos e estamos tan perto que somos celtas, ou celtas todos, dice Castelao, e reflite, creo, con esta expresión o problema que houve durante moitos anos de unha certa insularidade do que era Bretaña en Galicia e do que era Galicia en Bretaña. De feito, a idea de ir a Bretaña por parte de Castelao foi un pouco casual, relacións que había especialmente da xeración nos con outras culturas europeas, ou era coa francesa ou coa alemana, pero non especialmente coa bretona, si coa irlandesa ou si coa portuguesa. De modo que temos aquí unha lagoa ou un asunto culturalmente pendiente que con estas xornadas, este libro e os que van vir a continuación, creo que podemos ir colmando e ir superando. Por que é importante? Porque son dúas nacións culturais que foron periféricas, marítimas, con unha emigración bastante elevada, con moito peso do mundo rural, que se transformaron de forma moi acelerada no século XX, especialmente na súa segunda metade. E aí se nos abre, creo que, un camiño especialmente importante para identificar os problemas da construcción da identidade, da posición de cada unha, de Bretaña, de Galicia, no contexto dos seus propios estados-nación e, naturalmente, no contexto de Europa, ¿no? Indagando un pouco máis de cerca a evolución destas dúas nacións culturais, como fan moitos dos textos que están neste libro, vese que as relacións foron poucas, pero as semellanzas son extraordinarias no comportamento dos campesinos, no peso da Igrexa, na construción a través dunha vía máis ben cultural da súa propia identidade política. E todo isto creo que nos permite non só unha comparación, sino unha aprendizaxe mutua entre ambas. Sí. Non sei se estás de acordo. ¿No? Sí, sí, perfectamente. Pero, como dices, son muchos los trabajos que nos quedan pendientes. Y
Yo creo que no va a ser suficiente la sola investigación y los únicos contactos académicos, que hace falta realmente impulsar una dinámica de relaciones más espontáneas, quizá menos académicas. Y yo creo que la publicación de tu libro en la Presse Universitaire de Rennes entra en este proyecto o programa para dar a conocer Galicia en Bretaña, y no solamente en Bretaña, porque el libro se va a difundir por todas las librerías de Francia, porque realmente existe un desconocimiento, incluso geográfico, de lo que es Galicia. Hay una confusión frecuente en Francia entre la Galice y la Galicia. Sí, sí. Y es algo, o sea, la gente no localiza. En cambio, cuando se menciona a Santiago de Compostela, claro que la confusión desaparece. Pero son detalles, pero detalles que reflejan un desconocimiento o una ignorancia relativa a esta parte de España menos conocida para un francés, que más tiene tropismo hacia zonas de sol y playa. Entonces, eso es algo importante. Hemos completado también la perspectiva académica con otra jornada en torno al tema del paisaje, porque también es un tema importante, tanto para Galicia como para Bretaña. Un tema que, además, suscitó un interés suficiente como para ir contemplando la posibilidad de un Erasmus Plus entre la Universidad de Rennes II y la Universidad de Santiago. Y creo que son nuevas perspectivas que pueden, además, reunir a nuevos investigadores, no solamente a los hispanistas, que el tema de Galicia también lo tenemos que abrir un poquito más, no solamente hispanistas, sino geógrafos, especialistas en artes, porque el tema también del arte es un tema importante y que no se debe limitar a música tradicional, sino a muchas otras artes. Y entonces yo creo que son nuevas perspectivas para nuevos investigadores que van a incluir el tema de Galicia en una reflexión más amplia. Sí, sí, sí. Yo pienso que este libro que estamos ahora presentando vai, por lo menos en Galicia, vai chamar a atención sobre o feito de que é preciso incorporar a Bretaña ao imaginario cultural de Galicia de unha forma máis eficaz do que esta hora se facía. Ben, é verdade que tampouco podemos descoñecer que, por exemplo, no ámbito musical, desde os anos 50, estas relacións foron extraordinariamente intensas, sistemáticas e un pouco debidas a iniciativas quasi persoais de algúnas asociacións ou agrupacións musicais ou teatrais desde os anos 50. Pero o feito de que na Universidade de Bretaña haxa un centro de estudios galegos e non haxa un centro de estudios da Bretaña na Universidade de Santiago ou cualquier universidade galega é unha descompensación que eu creo que habría que tratar de superar. O mesmo que difundir algo máis que música no ámbito da cultura galega, por exemplo, pois algún libro que presente o que é o problema cultural, político, histórico de Bretaña. Aí eu puiden comprobar, desde que me reparei un pouco neste ámbito,
que a potencia cultural, editorial de Bretaña é extraordinaria, en bretón e en francés, publicando tanto en editoras universitarias como editoras privadas, publicando moitos textos que son de nivel non só bretón, sino xeral. Isto é un reto que creo que temos para a cultura galega, tamén poder introducir progresivamente algúns elementos, algúns autores incluso, bretóns, como punto de referencia. Eu utilicei bastante, claro, unha historia moi larga, non sería fácil de traducir, a historia de Bretaña dos bretóns de Joël Cornet. Pero, além disso, publicou hai pouco unha editora tamén comercial, un pequeno ensaio que se chama Bretaña, unha aventura mundial, que é unha síntese do que foi Bretaña no conxunto da súa historia en unha perspectiva máis europea e mundial. Creo que este é un libro que poderíamos, que habría que pensar, por exemplo, en promover o seu coñecemento aquí, para empezar, no campo da cultura galega. E que digo Joël Cornet, pero poderíamos escoller moitos outros, de acordo con tamén a vosa perspectiva, non? En suma, que estas xornadas e este libro inaugura un novo ciclo sobre no campo das relacións culturais Galicia-Bretaña. Que este ciclo ten que expandirse un pouco máis, ten que incorporar máis institucións, ten que tamén fomentar a difusión dos textos e de libros nunha e noutra cultura. Isto creo que nos vai ser moi beneficioso para ambas culturas. Xa que empezamos tentativamente, pero con decisión, xa acaba de xenar a Cristín a celebración de un segundo encontro que xa se fixo, pero está sin editar, sobre a paisaxe, creo que estamos no bon camiño de poder consolidar estas relacións culturais Galicia-Bretaña e evitar que un novo castelao que visite Bretaña dentro de uns anos teña que dicir o mesmo que dixo Castelao en 1929, e que sigamos pensando que, en fin, que Galicia pois, é unha Bretaña española, ou Bretaña é unha Galicia española, pero sin máis referencias e sin, en fin, sin capacidade para distinguir entre o que é Galicia ibérica e a Galicia austro-húngara. Este libro, que Galicia-Bretaña, a olladas comparadas, recolle as ponencias, casi todas, que se expuxeron nas xornadas de 2017. Os seus contidos, podemos dicir que son de diverso estilo. Despois dunha presentación da Presidenta do Consello, hai dous textos iniciais de carácter xeral de Jean-François Botrel e meu sobre a historia das relacións desde o punto de vista de Bretaña, desde o punto de vista de Galicia, mutuas. A segunda parte está dedicada ao análise comparada máis ben na práctica do que non cada un comparando constitución e evolución das sociedades tradicionais de Bretaña e de Galicia na época moderna, chegando prácticamente até o século XIX por parte dos especialistas como son Philippe Jarnoux e Pejerto Saavedra. Logo, unha parte central que creo que é a máis densa é aquela que aquí se chama o galeguismo e o ENSAB, dous movimentos regionalistas, que tratan un pouco da mobilización política e da creación de identidade, tanto en Bretaña como en Galicia. Desde o punto de vista comparado, hai un texto inicial de Jesús de Juana, que é un dos pioneiros, un profesor dos pioneiros, que estivo nos anos 80 como leitor na Universidade de Gent, que trata do galeguismo e un SAP, dos movimentos regionalistas. Logo, un texto sobre o campesinado do oeste, das regións do oeste de Europa, tanto de Bretaña e de Galicia, por parte de Miguel Cabo, que é verdadeiramente comparado. E dentro desta mesma sección, tres textos que tratan do asunto da creación de identidade. O peso da raza e da religión por parte de Sebastián Carné, e a creación de identidade tanto
de Galicia no Espello Bretón por parte de Xosé Manuel Núñez Seixas, como da propia construcción de identidade por parte dun experto, como é Núñez Seixas no caso galego, de Ronan Le Quadic no caso bretón. A parte cuarta está concentrada casi unánimemente en Cunqueiro, na obra e na relación literaria de Álvaro Cunqueiro, e nas viaxes tamén de Álvaro Cunqueiro a Bretaña. Aquí están as Bretañas no paratexto de Cunqueiro, de Chus Nogueira, un análise das crónicas do Xochantre por parte de Cristín Ribalán, as Bretañas de Cunqueiro de Armando Requeixo e un breve texto de Chus Lama. E finalmente, na parte quinta, que sirve como iniciación, como entrada do que foi o segundo congreso realizado en Bretaña hai un ano, dous xeógrafos, Rubén Lois e Olivier David, tratan conxuntamente, desde cada un punto de vista, das singularidades xeográficas e de o panorama da investigación nesta materia en Bretaña e en Galicia. Este é o conxunto do libro, é un libro que espera outros que o podan complementar, pero como introducción non só á relación, sino tamén aos problemas e algúns exemplos moi concretos, que é o caso de Cunqueiro, que foi o autor que, sin conocer Bretaña, máis incorporou ao seu propio corpus literario a Bretaña, creo que dá medida da dimensión e da importancia deste libro. Bueno, para terminar, quizá, un breve comentario sobre el interés y el placer de poder leerse a sí misma en galego, gracias a las traducciones. Sé que también los compañeros de Bretaña descubrieron sus textos en galego con gran interés, porque, claro, es algo que no es tan frecuente para ellos. Nosotros vamos a publicar, pero vamos a publicar en francés los textos, porque no disponemos de las mismas facilidades y, desgraciadamente, entre nosotros, los organizadores del Congreso, no incluimos a gente capaz de hablar, escribir en bretón, aunque tengamos a colegas capaces de hacerlo, pero bueno, sería otro trabajo. También entre perspectivas, esta publicación de lo que va a ser un segundo tomo de este nuevo ciclo de relaciones académicas entre la Universidad de Rennes, el Consejo y también la Universidad de Santiago. Pensar también en desarrollar y pensar en otros contactos, y va a ser la conclusión. Ha sido todo un placer para nosotros ver que el Consejo recibió el año pasado positivamente la propuesta que le habíamos hecho de exponer un proyecto que se llama PDF, Escrituras Expuestas, que era un proyecto artístico iniciado en la Universidad de Rennes 2, pero que buscaba sitios para exposiciones todas diferentes, y aquí hubo, en este consejo, se celebró una exposición que forma parte ahora del patrimonio cultural entre Galicia y Bretaña, y eso también es de celebrar.